Bueno, as tiradas ideas o que facemos, bueno, pois aparte das nosas propias marcas, que son as que temos aquí nos horas postas, que son o Vermula Fabulosa e máis a Vela Sailas en licores. Pois tamén temos desarrollamos proxectos pois para xente que quere pois levar algún ao mercado algún produto, xa sexa un licor, sexa unha xenebra, sexa pois unha sangría, como temos ahora mismo, un vermú, o sea, desarrollamos proxectos tamén de novos produtos. Estamos sempre a medida e sempre innovando, sempre queremos, estamos lanzando sempre produtos novos para adaptarnos sempre a cada consumidor, a cada mercado. Pois somos un equipo moi xoven, todos temos moitísimas ideas e, bueno, pois estamos sempre dando a cabeza e sen parar. Estamos todo o día pois pensando que podemos sacar ao mercado, que podemos mellorar, como podemos facelo. Presentación, diseño, sabor, todo. Pues ahora mismo o último que sacamos foi ca marca Fabulosa, pois a sangría de Albariño e de Godello. O máis innovador, digamos, que é o licor café blanco. Normalmente o licor café sabes, é negro, pois este é un licor café transparente, feito con café macerado en vez de, destilado en lugar de ser macerado. Bueno, ahora estamos traballando pois en un produto novo, tamén en cuanto a destilados tamén, pois é un produto que vai a ser pois máis enfocado pois ao mercado máis estranxeiro, ¿no? Aquí pois estamos ahora con produto máis ao mercado nacional, pero queremos desarrollar un produto máis para hacia o estranxeiro. Pois en Europa estamos vendendo pois en Suiza, en Alemania, Inglaterra, Francia, Bélxica, despois, bueno, fora de Europa estamos pois en México, Perú, Chile. Somos 15 persoas traballando entre o departamento comercial, administrativo, fabricación, laboratorio e marketing. Cada un dos que conformamos esta empresa pois sí que ten unha función que xa trae cunha experiencia, o sea, ven cunha experiencia, non partimos de cero, partimos dunha experiencia que vamos collendo, que xa traemos de outros ámbitos. Pero non sempre queremos crecer mantendo unha estabilidade, un piso firme. Non queremos facer especulacións ni crecer de un... Vamos pouco a pouco, sempre cunha base sólida. Ahora temos un reto que, pois, nas instalacións que estamos ahora mismo, que levamos apenas eso, 3 anos sin dano, faríamos en xaneiro, esa precisamos máis amplitud de instalacións. Pero bueno, vamos a aguantar este ano, queremos aguantar este ano para despois dar outro paso máis e seguir dando pasiños. Temos, creo que a suerte de que de todos os produtos, o sea, os produtos que temos, digamos que 80, non é por ser tampouco pretensioso, pero 80% sí que gustas. Lógicamente, cada público ten o seu gusto. Entón, a respuesta, o que máis arrasou, pois ahora mismo está funcionando moi ben o tema o vermú, funciona moi ben. E despois en licores, pois o licor de crema de café de Xamaica, pois o licor café, tamén funciona moi ben o que a crema de chocolate con cereixas. Temos unha colaboración moi boa con Luis Davila, que o que quisemos facer é pois, un pouco aproveitar un pouco a sinergia do seu saber facer nos dibuxos e máis o público que ten el, que ten moitos seguidores. Pois fixemos unha serie de viñetas, ou sea, unha serie de etiquetas, donde poñemos as viñetas específicamente feitas por el para a marca.